Saúdos, que tal? Boas tardes. Buscan a un mariñeiro de Bueu que desapareceu onte en augas do Pacífico e o xefe de máquinas deste barco, o Viking Bay, un palangreiro con base en Vigo. O patrón do pesqueiro alertou da desaparición e volveu sobre a ruta ao ver que faltaba un membro da tripulación. Dende Nova Zelanda informaron a Salvamento Marítimo dos labores de busca. A familia do mariñeiro xa foi informada da súa desaparición. E continúan os labores de busca do pai e os 3 fillos desaparecidos no naufraxio en Indonesia. Os equipos de rescate amplían o radio grazas á melloría nas condicións marítimas, con 80 persoas traballando na zona. Crese que as vítimas puideron quedar no interior da nave cando se afundiu. A familia pide mantela busca ata Chanos. O temporal causa importantes estragos no Mediterráneo e hoxe continúan as alertas. Cataluña é das máis afectadas con evacuación se unha muller está en estado crítico tras golpeala un farol. Málaga tamén rexistrou bátegas, recollendo máis de 130 litros por metro cadrado. A alerta laranxa está activada en Valencia e no Levante almeriense. O xeo e a neve tamén dificultan a circulación en máis de 10 estradas do país. E comeza a conta atrás para dar a benvida ao 2026. Hotéis e restaurantes póñense a punto para esta gran cita. Hai opcións para todos os gustos e para case todos os petos. Ceas con posterior festa en restaurantes de luxo superan os 1.000 euros e que de media roldan os 250. A inflación tamén chegou ás ceas e ás festas da Noite Vella. O marisco, por suposto, non pode faltar. Tampouco é un menú pantagruélico porque a xente busca máis ese tema de despois que teñas pois unha orquesta ou este tipo de cousas. Pero claro, ten que ter mariscos, estamos en Galicia. Hoxe, a Fundación Castelao pecha un ano dedicado á figura do ilustre galeguista cunha cerimonia musical. Ao longo de 2025 celebráronse máis de medio cento de actividades que puxeron en valor a figura política, intelectual e artística do rianxeiro. Todo para lembrar os 75 anos do seu pasamento en exilio en Buenos Aires. Foi un ano moi importante para reivindicar a figura quizás do galego máis importante que temos na construción da Galicia contemporánea. E foi tamén un ano de moitísima unión, de moitísima confluencia, tanto de distintas forzas políticas como de todo o tecido sociocultural. Hoxe o cine europeo está de loito. Brigitte Bardot, actriz e cantante francesa, faleceu aos 91 anos. Foi a gran icona do cinema e da moda dos anos 50 e 60. Protagonizou títulos emblemáticos e retirouse en 1974, logo de participar en case 50 filmes e gravar varios discos. Dende entón, dedicou a súa vida á defensa dos dereitos dos animais e creou en 1976 a Fundación Brigitte Bardot. Buscan en augas próximas a Nova Zelanda un mariñeiro galego que traballa nun pesqueiro con base en Vigo. Desapareceu onte por causas que se descoñecen cando navegaban polo Pacífico Sur. Ten máis datos Xoán Pereira. Si, o desaparecido é natural do Morrazo e traballa como xefe de máquinas no buque palangreiro Viking Bay, que ten base aquí no Porto de Vigo e é propiedade dunha armadora adscrita á cooperativa viguesa. A familia do mariñeiro está en todo o punto informada da desaparición e do operativo posto en marcha para atopalo. Nada se sabe del dende a mañá de onte, cando foi visto a bordo por última vez. O buque saiu do porto de Fiji en Noiteboa e navegaba en dirección sur. Cando o patrón do pesqueiro detectou a ausencia do xefe de máquinas, desandou a ruta para tratar de localizalo. No rastrexo participan efectivos de salvamento de Nova Zelanda que informan da dificultade da busca nunha ampla zona oceánica a 400 millas de terra. O Viking Bay é un palangreiro de 43 metros de eslora que se dedica á pesca do peixe espada en augas do Pacífico Central e Occidental. Grazas, Xoán. Estaremos pendentes de calquera novidade. Os equipos de rescate ampliaron o radio de busca dos 4 españois desaparecidos nun naufraxio en Indonesia. Céntranse en dar co casco do barco afundido, ante a sospeita de que puideron quedar atrapados no seu interior.
As autoridades indonesias indicaron que hai máis de 80 persoas, 4 embarcacións, equipos de mergullo e forzas de seguridade traballando no operativo de busca do pai e dos 3 nenos españois desaparecidos preto da illa de Padar, ao leste de Bali. A área de rastrexo ampliouse este domingo a máis de 5 millas náuticas desde o lugar do accidente. Os labores céntranse en dar co casco do barco afundido. Segundo o capitán, os 4 desaparecidos foron vistos por última vez nun camarote. A nai e outra das fillas salváronse porque ían na parte alta da embarcación e saíron despedidas á auga. O voceiro do dispositivo de rescate explicou que a elas e o guía turístico que levaban rescatounos un barco que pasou polo lugar. Padar, dan evacuasi menuju ke Padar. Logo, os equipos de busca atoparon tamén con vida os 4 tripulantes, incluído o capitán. Un irmán da nai que se trasladou a Indonesia para acompañala agradeceu o apoio das autoridades do país e das españolas e, en especial, o traballo do persoal de rescate. Dixolles que sen eles non habería esperanza e pediulles que segan adiante coa busca. Without you, will be no hope. Keep pushing, keep pushing. Os desaparecidos son o exfutbolista Francisco Martín, un fillo del e un neno e unha nena da súa muller actual, nai tamén da pequena rescatada Candaela. A familia ten 2 nenos máis que quedaron en Valencia, un dela e outro un bebé que teñen en común. De volta a Galicia, unha veciña de Vigo tivo que ser hospitalizada con queimaduras despois de que se producira un incendio esta mañá na súa vivenda. É o último episodio dunha serie de lumes fortuitos en vivendas que nas últimas semanas provocaron 4 falecidos en Galicia. Un incendio nesta vivenda de Vigo deixou esta mañá unha muller ferida que tivo que ser trasladada ao Hospital Álvaro Cunqueiro con diversas queimaduras. O lume declarouse na rúa Cantabria, no barrio de Lavadores, tras a explosión dunha cociña de gas e provocou danos na planta baixa da vivenda. Un ruido muy fuerte, algo fuerte, como se hubiera caído un mueble bastante pesado, pero estaba desperto. E a ver se chocaron, porque algunha vez ten pasado de que algún coche ten estrellado cos outros, salín porque este o coche a miña filla, e fui mirar, e vin que salía fume da casa do lado. E saliu a señora gritando, e, bueno, basicamente eso. A señora levaron ao hospital, dice que estaba toda negra, botaba por a boca algo negro tamén e todo, pero non creo que sea unha cosa moi grave, que lle pasou á señora tampouco. Este suceso é o último dunha serie de incendios rexistrados nas últimas semanas en Galicia, algúns deles con consecuencias moi graves. O máis tráxico produciuse no concello de Mugardos, onde un home de 49 anos e o seu fillo de 21 faleceron na noite boa por inhalación de gases, tras un incendio que comezou nun sofá da súa vivenda. O día de Nadal, un home de 57 anos falecía calcinado na súa casa da parroquia de Mourente, no concello de Pontevedra, debido á explosión dun microondas. O día 8 deste mes, unha muller de 51 anos faleceu e outras 5 persoas resultaron feridas ao arder unha vivenda en Palas de Rei, debido a un curtocircuito nos adornos de Nadal. Nas últimas semanas tamén se produciron outros incendios en vítimas. No concello da Mezquita, o lume calcinou por completo unha vivenda na que residía unha moza. En Xunqueira de Espadanedo, outro incendio arrasou esta casa no lugar da Touza e provocou danos noutras 2 vivendas lindeiras. Esta mesma semana, un incendio destruía por completo un aloxamento turístico no Sabiñao, aínda que tampouco houbo danos persoais. Máis roubos no barrio coruñés dos Mallos. Nesta ocasión foron os coches que estaban aparcados na rúa Puerto Rico, o obxectivo dos ladróns. Ata 5 vehículos apareceron cas ventás rotas e o interior revolto. No que vai de mes, tamén foron varios os negocios que sufriron danos e roubos, creando unha sensación crecente de inseguridade no barrio. Veciños e comerciantes reclaman máis vigilancia policial. Sí, hai moita inseguridade, sí. Por culpa dunha casa que hai aí abandonada. A figura do policía de barrio pues, desapareceu hace moitos anos, pero sí que hicieran rondas, xa que é unha inseguridade para todos. El tema es que están entrando en los locales, es decir, si yo estoy trabajando y me entran, ¿qué haces? Os Mossos de Escuadra detiveron 5 persoas dunha mesma familia que cultivaban marihuana en Igualada, en Barcelona. Facíano nun edificio situado xunto ao seu domicilio. Despois vendían a droga dende a súa propia vivenda. Con estas detencións, practicadas tras un mes de investigacións, desmantelouse un importante punto de venda de drogas na cidade. As persoas presuntamente implicadas acumulaban diversos antecedentes por tráfico de drogas e outros delitos, o que dificultou as pescudas, xa que adoptaban fortes medidas de seguridade.
O temporal de chuvia centrado no Mediterráneo azouta este domingo con intensidade a Comunidade Valenciana, con precipitacións de ata 100 litros por metro cadrado en algo máis dunha hora. Treboadas que afectaron de noite o oriente de Andalucía e deixaron máis de 300 incidencias en Málaga. A subida do río Guadalhorce e os anegamentos en vivendas e locais obrigaron a intervir os equipos de emerxencias que rescataron 5 persoas atrapadas nas súas casas. Nas poboacións de Cártama e a Laurín de la Torre, algúns veciños tiveron que ser desaloxados. Durante esta mañá, a EMET activou o aviso vermello na Vega del Segura por chuvias torrenciais e pedrazo. Ademais, mantén o laranxa no litoral de Granada e varias comarcas de Almería. E as fortes chuvias das últimas horas en Cataluña obrigaron a abrir as comportas do encoro de Susqueda, no concello xironés de Osos. Malia que nas últimas horas se normalizou a situación dos caudais dos ríos en Xirona, seguen por riba do habitual. O río Ter, en Ripollés, aínda está en nivel alto e tamén a altura de Osona. A apertura das comportas decretouse onte a noite e estáse a facer de xeito gradual para non anegar as poboacións augas abaixo. Con todo, dende Protección Civil se avisaron eses núcleos de posibles incrementos no caudal. O frío mantense na nosa comunidade con localidades con temperaturas baixo cero para despedir o último fin de semana deste 2025. Galicia viveu unha nova xornada marcada polo frío intenso. Durante a pasada noite, as temperaturas experimentaron unha lixeira subida, pero isto non evitou que se rexistrasen xeadas en boa parte do territorio. O sureste da provincia de Ourense foi unha vez máis a zona máis fría da comunidade. En Xinzo de Limia anotouse a temperatura máis baixa da xornada, con menos 3 graus, mantendo así os valores mínimos de Galicia. Tamén se rexistraron temperaturas por debaixo dos 0 graus noutros puntos do interior, especialmente na provincia de Lugo. Ademais, na estación de Moriscade, no concello de Lalín, o termómetro descendeu igualmente aos menos 3 graus, confirmando a persistencia do frío nas zonas interiores da comunidade. No exterior, as autoridades taiwanesas informaron este domingo de danos limitados e afectacións puntuais ao transporte tralo terremoto de magnitude 7 registrado na noite do sábado fronte á costa oriental da illa. Advertiron da posibilidade de réplicas significativas durante os próximos días. O movemento sentiu con claridade en boa parte do territorio. Como consecuencia do terremoto, o sistema ferroviario registrou atrasos temporais durante a noite do sábado. Tamén no Perú, un sismo de magnitude 6 sentiuse en Lima e varias cidades do norte e deixou a varias persoas con feridas leves, causando danos en vivendas e outras infraestructuras. Esta tarde reúnense de novo o presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, e o de Ucraína, Volodymyr Zelensky. Os dous mandatarios tratarán de pechar un plan que permita parar a guerra. A iniciativa ten poucas expectativas de éxito real, xa que o goberno ruso considera inaceptable. Por sexta vez nos últimos anos, os presidentes dos Estados Unidos, Donald Trump, e de Ucraína, Volodymyr Zelensky, reuniránse para tratar de rematar coa guerra. A xuntanza de Trump e Zelensky comezará a 1 da tarde, hora local, 7 da tarde en Galicia, na residencia particular do mandatario estadounidense na Florida. O líder ucraíno dixo este sábado durante a visita ao primeiro ministro de Canadá que o seu plan de paz está listo ao 90%. A proposta negociadora inclúe cesións territoriais ou xestión mixta de algunhas zonas, control conxunto da central nuclear de Zaporilla e compromiso de seguridade futura de Ucraína. Zelensky di que o acordo tería que aprobarse en referéndum que podería desenvolverse ao mesmo tempo que as eleccións presidenciais. Na xuntanza desta tarde non estará ningún representante europeo, aínda que a Unión Europea probablemente tería que financiar gran parte dos máis de 700.000 millóns de dólares que costará a reconstrución de Ucraína. De todos os xeitos, o posible acordo entre Trump e Zelensky nacería morto ou polo menos coxo, xa que o presidente ruso Vladimir Putin considera o inaceptable. Putin asegurou este sábado que se Ucraína non quere resolver o conflito pacificamente, Rusia está preparada para resolvelo pola forza. E mentres uns e outros falan de saídas pacíficas, os exércitos de Ucraína e Rusia seguen pelexando este Nadal. As forzas rusas atacaron nas últimas horas a infraestructura eléctrica da cidade de Kherson, horas despois de que as bombas matasen en Kiev unha persoa e deixasen feridas outras 19.
En Birmania votaron este domingo a andar as primeiras eleccións xerais dende que unha xunta militar tomou o poder mediante un golpe de Estado en febreiro de 2021 que acabou cun goberno democrático. Estes son uns comicios en oposición real e cos líderes políticos da anterior etapa presos, exiliados ou loitando en medio dun conflito armado contra o exército. Son ademais unhas eleccións con Nacións Unidas e Occidente en contra, pero respaldadas por China e Rusia, os seus aliados económicos e militares. Os comicios arrancaron este domingo ca súa primeira fase en 330 municipios do país asiático. Haberá outras dúas xornadas electorais en xaneiro. Na política nacional, o expresidente de Extremadura, o socialista Rodríguez Ibarra, asegurou nunha entrevista que o PSOE debería absterse e facilitar a investidura de María Guardiola para evitar que o PP dependa dun pacto con Vox. A exministra Pilar Alegría di que lle corresponde á xestora dos socialistas extremeños tomar esa decisión. Las decisiones que tengan que tomar, en este caso, el Partido Socialista de Extremadura, les corresponde a ellos. Saben que además se va a conformar una gestora y, por tanto, es a ellos a los que les tienen, ¿no?, que dar esa respuesta. Ahora, dentro de ese acuerdo, dentro de ese diálogo que desde luego siempre hemos manifestado, lo que no somos desde luego somos socios de gobierno de un Partido Popular ni de Vox. A voceira dos Comuns e portavoz adxunta de Sumar no Congreso asegura que é vergoñento que o PSOE non teña unha actitude máis humilde. Aina Vidal chama ao Partido Socialista a reaccionar, porque, segundo di, non está logrando entender nin calibrar ben a situación actual. Yo creo que es vergonzoso que no tengan una actitud el Partido Socialista más humilde en torno a las peticiones de Sumar. Y lo digo así de contundente porque estamos genuinamente preocupadas. Y no es una cuestión de Sumar, es una cuestión que, en este caso, estamos en la misma línea, por decirlo así, que la ciudadanía y que nuestros propios votantes, también los del Partido Socialista. Hay una preocupación real, latente y que va a más sobre si este gobierno tiene continuidad y qué tipo de normas o de propuestas podemos sacar adelante a partir de ahora. No pueden avalar la autenticidad total de los audios. O Congreso rematou xa de pagar o exsecretario de Organización do PSOE, Santos Cerdán, a indemnización por cesamento que lle correspondía polo período no que foi deputado. Outorgáronlle 6 meses de soldo que vencen agora e que lle permitiu percibir case 19.000 euros en pagos mensuais. A maioría deles cobrounos mentres estivo no cárcere. Cerdán deixou o seu escano no mes de xuño, 14 días antes de ingresar en prisión preventiva. Chega o 2026, un novo ano e con el a costa de xaneiro e todo o que sobe. Prevese que continúe encarecéndose a vivenda. O seu prezo toca máximos históricos e o aluguer subirá un 6% de media. Tamén os paquetes de algunhas operadoras de telecomunicacións. A suba aquí pode ir do euro ata os 6 por mes. Tamén os transportes incrementanse, as taxas aeroportuarias e algo que trae de cabeza os galegos, as peaxes das autoestradas. Hai tamén unha boa nova en toda esta suba. O poder adquisitivo de algúns sobe. Neste caso son o dos pensionistas, os funcionarios e tamén unha suba que está prevista no salario mínimo interprofesional. Tamén haberá algunha baixada. Entre elas destaca a tarifa do gas regulada individual, case un 9%. E o IPC medio agárdase que se sitúe no 2%. Todo previsións, pero no día a día a vida para moitos segue sendo moi cara. Sobre todo menos o sueldo. Hai unha subida de 15, 20%, 30% e máis. Claro, se ti antes gastabas 50 euros en unha compra, agora vas a gastar 80, 90 mínimo. Todos os anos é o mesmo. Sí, xa estamos afeitos. Mira, o da P9 xa me parece unha vergüenza, non? Porque encima están liberando outras autopistas e a nosa non, debe ser que somos distintos. Xa o escoitaban, unha das preocupacións está na P9. Ano tras ano segue aumentando o seu prezo máis dun 4% e un de xaneiro ir de Vigo a Coruña xa superará os 21 euros. Ten máis datos Alejandro Álvarez. Sí, efectivamente, pois coa chegada do novo ano temos que volver a falar do incremento do prezo das peaxes na autoestrada que vertebra a nosa comunidade de norte a sur. Un incremento que, como ti ben indicabas, David, será do 4%. E seguindo con ese exemplo que ti comentabas, viaxar de Vigo a Coruña será 21 euros con 27 céntimos, que é case un euro máis en comparación co que estamos a pagar este ano 2025. Nos últimos 6 anos, o prezo desta estrada incrementouse un 26%, e malia que agora mesmo existen unha serie de bonificacións, como escoitábamos. Os usuarios están totalmente resignados ante esta nova suba.
Os populares galegos lamentan que o goberno de Sánchez remate o ano mantendo o boicot, din, o traspaso da P9 a Galicia e inicie 2026 cunha nova suba nas peaxes. Os populares adiantan que o próximo ano van seguir loitando para acadar unha autoestrada de titularidade galega e libre de peaxes. E engaden que non entenden como o BNG sempre segue apoiando a un goberno que non apoia a transferencia da P9. Durante esta legislatura, a mesa do Congreso, dominada por PSOE e Sumar, acordou 45 prórrogas ao articulado da proposición de lei orgánica. Ben, aínda queda un chisco para rematar o ano e aquí van unhas propostas para vivir a noite máis especial do ano, iso si avisamos, non aptas para todos os petos. En pleno centro de Madrid podemos atoparnos a poucos metros da Porta do Sol o Hotel Four Seasons. Aquí ofrecen unha cea degustación con algúns pratos como a crema fría de guisante lágrima en texturas, piñóns e burrata. Por aquí os temos, entre outros pratos. E barra libre, ata as 4 da mañá. O seu prezo rondaría os 1.400 euros por persoa. É bastante caro. En Galicia tamén podemos pasar unha noite bella de luxo, por exemplo, na Casa Bitnic, en Vedra. Xa poden ver as súas instalacións. Iso sí, aquí gozamos de cea degustación, festa, almorzo e tamén dun aloxamento para 2 persoas na mellor suite pagando 830 euros. Este ano esta non está disponible. Se poden, xa saben onde poden e teñen para escoller. A maiores destas ofertas de luxo hai propostas máis accesibles en hotéis e restaurantes. Ultiman preparativos para a última cea do ano, coidando cada detalle durante días para despedir 2025 do mellor xeito posible. Iria Soengas. Sí, é que celebrar a entrada do ano fora da casa é unha opción para moitos familias, parellas ou grupos de amigos buscan establecementos en que ofrezan non só a cena, senón tamén a festa para despois das uvas. E moitos como a este teñen xa todo reservado dende hai semanas. Os prezos varían en función dos menús ou da barra libre para a festa, pero podemos atopar ceas a partir dos 100 euros e ata os case 1000 en hotéis con aloxamento e un almorzo especial de Ani Novo, opcións para todos os petos e todos os gustos para celebrar a entrada no ano. Non se preocupar da cociña nin de buscar un local en que tomar algo despois das uvas e o que buscan quenes escollen a opción das ceas con baile para a noite bella. Busca a comodidade de ter espazo, de non estar apretaos, pois eso, a hora de estar bailando, de ter a túa mesa. E bueno, pois a xente sí que é algo que demanda moito para o que ti dis, para facer unha noite completa e non preocuparse xa de nada. Nos menús non pode faltar o marisco seguido de carne ou peixe, pero sen pasarse que a noite é longa. Un pouco é un menú pantagruélico, porque a xente busca máis ese tema de despois que teñas pois unha orquesta ou este tipo de cousas. Pero claro, ten que ter mariscos, estamos en Galicia. E pouco despois das badaladas abres a pista de baile en moitos casos ata case raiar o día. Isto vai evidentemente con barra libre, o chocolate de madrugada, e temos a Orquesta Compostela e a Uxío, que é un DJ fantástico de ánimos, e a verdade é que, bueno, temos unha noite moi completa. Hai opcións para todos os gustos e para todos os petos, dende menús por uns 100 euros ata chegar case os 1000 por unha experiencia con cea, festa, aloxamento e almorzo especial de Ani Novo. Todo isto contra a noitiña, porque cada vez son máis os que se apuntan ao tardeo para comezar a despedir o ano aínda coa luz do día. Pois, mentres non chega a noite bella, quédanos por diante 3 días. Propostas hai moitas. Unha das favoritas está sendo o Nadal de Vigo, que esta fin de semana supera o 80% de ocupación. Cintia Piñeiro. Así é, está Vigo ben ateigado de xente e non é para menos. Esta cidade volve a superar o seu éxito turístico e que o alcalde adiantou que este fin de semana o 80% da ocupación hoteleira estaría prevista precisamente para estas xornadas, destacando que hoxe precisamente se podería superar esa cifra. Ademais, incluso se activou o nivel de precaución de tráfico debido a esta situación para previr precisamente esas masas turísticas, non? Ademais, incluso tamén hai turistas que teñen pensado quedarse aquí nestas badaladas, así que xa ven, a xa bautizada cidade do Nadal volve a superar as súas expectativas. Este fin de semana sí, todos los fines de semana son fuertes. Sí, claro que sí. Y más turistas que uno dice no se había visto. Sí, ahora porque no hay mucha gente, pero ayer por la noche estaba a reventar de gente. E efectivamente, a ver, que non conoce as luces de Vigo, desde logo, vamos, outra cousa non, pero aquí en Galicia Vigo é un referente en canto a luces.
Hai quen ve cada ano que comeza como unha folla en branco que nos convida a debuxar unha versión mellor de nós mesmos. Arrancamos xaneiro cheos de vos desexos e propósitos renovados. Algúns, iso sí, han que dar polo camiño. Novo ano, novo ciclo. Coas luces de cores aínda brillando, convencémonos de que o 1 de xaneiro se abre para nós un camiño cheo de oportunidades. Es como una sensación global que tenemos todos, ¿no? De los propósitos de año nuevo, de querer mejorar nuestra vida. Renovamos obxectivos e fixamos metas, cargados de boas intencións. Os obxectivos clásicos, o de aprender inglés, o de ir ao gimnasio. Entrenar, estar bien con la familia y con los amigos. Mucha saúde y armonía familiar. Seguir haciendo deporte, nada más. Seguir viviendo como hasta ahora, con salud, amor y pasta en el bolsillo. Os propósitos que abrazan a saúde con exercicio, sen tabaco e cunha dieta equilibrada encabezan a lista de vos desexos de ano novo. De seguro que as altas nos ximnasios volverán dispararse en xaneiro, aínda que se facemos caso aos antecedentes, máis do 60% tirará a toalla o primeiro mes. La lista es larga, pero al de 2 meses ya se nos ha olvidado un poco los retos. Porque somos presa fácil de los excesos y de las tentaciones, pero bueno, es así. Vivimos nunha sociedade que quere todo xa e non é posible todo xa. Hay que tener mucha constancia, fuerza de voluntad y sobre todo ganas. Yo creo que cualquier cosa que nos propongamos la hacemos. Recibiremos 2026 con expectativas e enerxías renovadas, pero compre sermos realistas e fixármonos metas alcanzables para que non esmorezan cando se apaguen as luces. En Galicia, unhas 200.000 persoas conviven con algunha das chamadas enfermidades raras, doenzas cunha prevalencia inferior a 5 casos por cada 100.000 habitantes. Fegerec traballa dende 2009 para acompañar e mellorar a atención dos pacientes e cada Nadal activa unha campaña solidaria que este ano comeza polos pés. Os bastóns de caramelo que adozaron a campaña de Nadal de Fegerec durante máis dunha década son agora a nota de cor divertida e festiva dos calcetíns solidarios cos que podemos apoiar o labor da Federación Galega de Enfermidades Raras. Va a ir parte, como siempre, para los servicios que damos, tanto para, bueno, nosotros tenemos, por desgracia, mucho pediátrico para niños y para mayores también, para servicios y también para un local definitivo, esperemos. Calcetíns exclusivos e de edición limitada cos que continuar dando pasos para mellorar a atención e a calidade de vida das persoas con enfermidades raras. Son enfermedades tremendamente heteroxéneas. Pensemos que estamos falando máis de 7.000 enfermedades raras. En Galicia se estima que hai unhas 200.000 persoas afectadas. Entón, se vemos realmente os números, xa non estamos falando de tan baixa prevalencia, non? Fegerec atende cada ano ao redor de 1.100 persoas. Case o 20% chega buscando axuda para conseguir poñerlles un nome aos seus síntomas. A demora na búsqueda de diagnóstico está nunha media de 6 anos e máis moita xente. Son enfermedades complicadas, moitas poñen de alguna maneira a supervivencia é difícil e moitos incluso non consiguen chegar a un diagnóstico. Actualmente, só un 6% das enfermidades raras teñen un tratamento específico, unha realidade dura que axudan a visibilizar estes calcetíns solidarios. Podemos conseguilos nas farmacias, na web e nas tendas Rei Centolo e tamén na propia sede de Fegerec. No corazón do macizo central ourensán, no rural da Pobra de Tribes, medra un proxecto singular ligado á terra e á innovación. Alí, Geli González cultiva xitaque ecolóxico en troncos de carballo e transfórmao en produtos que xa chegan a mesas de toda Galicia. Xitaque fresco, deshidratado, en pó ou en conserva. Así podemos atopar este cogumelo cultivado na Pobra de Tribes. Produtos versátiles, cunha boa conservación e cada vez máis presentes tanto en fogares como en restaurantes. Decidín facer algo, transformar, facer algún produto, pois fará 2 anos ou así, porque empezaron a salir muchísimas e non se daban sacao en fresco. Entonces empezamos por deshidratar. Pois decidimos facer algo que fora máis rápido. Entón contactei con Mare Terra, aí en Esgos, que é elaboran bastante artesanalmente, e fixemos estes 3 produtos, que é un confitado, un natural e un paté.
Tras anos moi bons, Geli buscou estas novas formas de aproveitar toda a produción, xa que falamos dun produto moi delicado e caprichoso. Pero o shiitake destaca tamén polos seus beneficios antioxidantes, alto en fibra e proteínas. O seco e o pó teñen máis propiedades, porque está moito máis concentrado. E, bueno, isto bon que ten as conservas é que, e isto, pois que non tens que consumilo rapidamente. É que non mengua nada cando a cociñas, sabes? Entón, aunque é máis cara, cunde moito. O proxecto aposta pola economía circular, reutilizando materiais e buscando novas solucións para os troncos unha vez esgotados. Ademais, Geli organiza visitas guiadas aos cultivos e cursos para chegar este mundo ao público. Rábade en Lugo estrea o mercado de Nadal formado por unha vintena de postos nos que hai dende artigos de artesanía a produtos gastronómicos. Instalado na antiga Praza de Abastos, é unha oportunidade para facerse cun agasallo pros seres queridos. O que antigamente foi a Praza de Abastos de Rábade acolle esta fin de semana os postos do mercado de Nadal, o primeiro que se organiza neste concello lucense. Tiñamos ganas de facer un mercado de Nadal, pero como en Galicia sempre chove, pois decidimos aproveitar este fermoso espacio da Praza Abastos que levaba abandonada moitísimos anos. Hai unha vintena de postos con obxectos de artesanía, licores, viños, candeas e unha fonte de inspiración para os que buscan un regalo singular. Ando mirando aquí, conjuntando que me está axudando ela, porque, bueno, ten cosas preciosas. Unha actividade para dinamizar actividades no pueblo, moi ben. Que está moi ben, son actividades ao final que axudan tamén a dar a coñecer o pueblo. Tamén é un escaparate para promocionar os produtos e os negocios locais. Velas artesanales hechas en casa, en familia. Nosotros participamos porque vamos a abrir muy en breve un estudio fotográfico aquí en Rábade. Poder enseñar a mis vecinos las cosas que hago me parece súper interesante. Pareceu-me unha idea perfecta, tanto para promocionar como para o pueblo, que dá vida sempre. Temos produto pois de guantes, calcetins, gorros. Eu pois elaboro galletas artesanais e mermeladas. Esta iniciativa, ademais, supón recuperar un espazo céntrico e encheno de cultura. Sempre promocionar produto local é interesante. Cada parece-me ben, estupendo, e por lo menos adecentaron isto. Outra forma de dinamizar a localidade. No barrio do Couto, en Ourense, o Santuario de Fátima convértese estes días nun punto de visita obrigada polo seu Belén. Un nacemento no que a auga cobra un protagonismo especial e que é froito do traballo de dedicación dun grupo de fregueses, entre eles José Luís, de 87 anos, que leva décadas dando forma ás súas construcións. O Santuario Ourensán de Fátima xa exhibe o seu tradicional Belén, unha montaxe que foi medrando co paso dos anos no interior do templo. As construcións que dan forma ao Belén están feitas en Porespán e levan a asinatura de José Luís Acevedo, de 87 anos, e que leva máis de 3 décadas creando a man esta aldea en miniatura. Para mí é un hobby, pode estar baixo de, pero viño para aí, metome aí, pásome un par de horas e vou novo. Relajado, porque me gusta, unha cousa que me gusta facer. As figuras repártense en distintos espazos para manter a perspectiva, nun traballo minucioso no que tamén se restauran pezas antigas que sufriron danos co paso do tempo. Unha labor que require experiencia, paciencia e moita dedicación. Daba por feito que sería como o ano pasado, que estaba precioso tamén. Encontreime unha grata sorpresa por ser distinto, entonces, oye, gusta, a verdade que gusta moito. O Belén inclúe recreacións de edificios inspirados no patrimonio da provincia de Ourense, aos que este ano se suma un gran pombal. Primeiro facelo, ou sea, botarlle a tela alrededor, esperar que seque, logo empastalo, porque será dun bidón. Logo puxiño unha tela de saco, tuve que empastar, esperar que secara, e logo volverlle, poñelo ben e botarlle polipiedra, que é o que ten alrededor. Pero se algo destaca especialmente neste nacemento é a auga. A recuperación da noria, un río e varios muiños fan como o movemento e o ruído da auga se convertan nos grandes protagonistas. Debaixo deste palco teñemos 5 motores de agua, a que nos dá moito traballo, que xámonos do riñón, pero despois tamén nos dá gusto ver como mira a xente. A montaxe pódese visitar ata despois de Reis no Santuario de Fátima. Este domingo a Fundación Castelao clausura un ano dedicado á figura do ilustre galeguista cunha ofrenda musical en Bonaval.
Ao longo de 2025 celebráronse máis de medio cento de actividades que puxeron en valor a figura política, intelectual e artística do Rianxeiro. Arrancaba o ano Castelao no mes de xaneiro para celebrar os 75 anos do seu pasamento no exilio, en Buenos Aires, neste mesmo lugar onde hoxe se clausura a celebración. O Panteón de Galegas e Galegos Ilustres, onde foron trasladados os seus restos, acolle hoxe a cidadanía que mantén o seu pensamento vivo. Foi un ano moi importante para reivindicar a figura quizás do galego máis importante que temos na construción da Galicia contemporánea. E foi tamén un ano de moitísima unión, de moitísima confluencia, tanto de distintas forzas políticas como de todo o tecido sociocultural. Unha persoa que foi un referente político de primeira orde, unha persoa que foi debuxante, artista, unha persoa que foi escritora, pero sobre todo que foi quen nos deixou un legado magnífico de loitar por Galiza, loitar polo noso país. O 2025 rescatou a memoria colectiva arredor da figura de Castelao, pero desde as institucións da lingua e da cultura insisten en que queda aínda moito traballo por facer para difundir a súa mensaxe entre as xeracións máis novas. A cultura galega cada vez vai se diluir máis e como non teñamos recursos sumados entre todos, armas para defender dignamente unha lingua e unha cultura, pois vai desaparecer. Entón, todo o pouco que fagamos por Castelao nunca vai ser abondo, porque ele é un dos grandes e xenerosos que está enterrado no Panteón de Galicia como un símbolo. Fan falta tamén iniciativas de un pouco de recrear a súa figura nos formatos actuais. Hai unha película moi boa este ano, pero máis ese tipo de biopics, de produción audiovisual, de novos formatos para chegar máis a xente nova. Coa mirada posta nas novas lecturas e interpretacións e na catalogación da súa obra completa que aínda está por facer, os estudosos agardan que queden moitos anos Castelao por diante. Ben, ensinámoslle xa moitos plans para facer esta tarde, pero se aínda buscan algo diferente, por que non? Hora Galega, que vai xusto despois do tempo. Que tedes preparado para esta tarde? Moi boas, María. Moi boas, pois claro, o último programa do ano de Hora Galega que queremos rematar pois da mesma maneira que queremos comezar o 2026, con sentidiño común. Por iso hoxe queremos poñer o foco nos accidentes domésticos tan clásicos, tan típicos nestas datas. Pouca broma, poderían ocorrer 180.000 nestas datas, así que non se preocupen que hoxe temos ao noso enfermeiro Cristian Bispo que nos dará as claves para tratar de evitalos, pois dende caídas ata incendios na cociña, os máis típicos. Pero ollo, por que Hora Galega consegue o imposible, o encontro, mellor dito, o reencontro máis máxico do Nadal. Conseguimos, despois de case 30 anos, xuntar aquí no plató de Hora Galega, xa os están vendo, a Isabel Blanco e Tacho González. Isto sí que vai ser a repanocha, así que agardámosvos despois do tempo, xustiño despois, porque ademais imos dar as badaladas, así que convídovos a vostedes a que fagan con nós. Estaremos pendentes. A actriz e cantante Brigitte Bardot, icona do cinema francés e símbolo erótico nas décadas do 50 e 60, faleceu aos 91 anos. Filla dun industrial, apareceu por primeira vez na pantalla no ano 1952. A protagonista de títulos como Y Dios creó a la mujer, La verdad, El desprecio, era unha das últimas grandes lendas do cinema francés. Cunha dilatada e polifacética traxectoria, converteuse nunha das figuras máis emblemáticas da cultura do seu país, ademais dunha icona da moda. Bardot retirouse no ano 1974, despois de protagonizar case medio cento de filmes e gravar varios discos. Dende entón, dedicouse á defensa dos dereitos dos animais e no 1976 creou a Fundación Brigitte Bardot para a protección dos animais en perigo. Ben, pois xa saben que a información continúa, como sempre, actualizada minuto a minuto na nosa páxina web en g24.gal. E agora imos ca información deportiva con Irene, que perdeu o Río Breogán onte en Badalona. Sí, derrotado equipo lugués por 83-75 na pista do Juventud. Uns minutos e vemos como foi ese partido.